Boas noites. Hoxe tivo lugar o xuízo contra un home de orixe caboverdiana acusado dunha suposta violación a unha menor de 13 anos, familiar súa, que quedou embarazada. Durante o xuízo, que se celebrou a porta pechada, o home declarouse inocente dos feitos que se lle imputan e a súa defensa céntrase en demostrar que a vítima xa estaba embarazada no momento no que supostamente foi forzada. A defensa tamén asegurou que, segundo os xinecólogos que examinaron a menor, non se apreciaron lesións que puidesen coincidir cunha agresión sexual, así como que a denuncia contra o acusado se efectuou en novembro de 2013, despois de que se lle practicara un aborto á menor. Pola súa banda, a Fiscalía solicita unha pena de 12 anos de cadea para o acusado. O xulgado contencioso administrativo número 2 de Lugo emitiu unha sentenza na que rexeita a pretensión da anterior concesionaria da Hora en Lugo, a Parquisa, a cobrar ao Concello 71.500 euros en concepto de indemnización por non renovarlle a concesión outros 4 anos. A empresa alegaba que non lle dera tempo a amortizar a súa inversión durante os anos que xestionou a concesión. Hoxe o voceiro do Goberno local, Luís Álvarez, amosou a súa satisfacción por unha sentenza que lle dá a razón ao consistorio, pero tamén tivo palabras para as declaracións feitas polos populares sobre esta situación. A sentencia dálle a razón ao Concello de Lugo. Polo tanto, pouco máis hai que decir. Actuamos con suxeición á normativa e non estimamos unha reclamación que facía unha empresa porque dicía que non tiña amortizados determinados aparellos que necesitaba para o seu traballo. Pero alguén vai a recordar agora o que dixo o Partido Popular no seu momento, que íamos ter que pagar unhas indemnizacións millonarias á empresa a Parquisa por non prorrogar o contrato? Vai a tirar o Partido Popular de hemeroteca ver o que dicía naquel momento e cando menos decirlle á opinión pública pois estábamos equivocados? Porque evidentemente ninguén do goberno espera que o Partido Popular recoñeza un erro e moitísimo menos que pida disculpas por todas as dúbidas que leva sementado. O Concello de Lugo iniciou a tramitación dos expedientes de expropiación de 3 dos terreos que fan falla para a construción do novo colexio do Sagrado Corazón. O voceiro do Goberno local, Luís Álvarez, explicou hoxe que o consistorio chegou a un acordo cos demais propietarios, pero que con estes 3 non se chegou a acordo, polo que se fará un expediente de expropiación por taxación conxunta, trámite que levará alrededor de 3 meses. Neste tempo, agardan poñer os terreos a disposición da Consellería de Educación. Álvarez tamén se referiu a un estudo da OCU coñecido estes días e que sitúa a Lugo como unha das cidades máis sucias de España. O voceiro do Goberno local recoñeceu que por un olvido non se lle enviaron os datos solicitados á OCU. Tamén se queixou da falta de rigor e de validez dun estudo realizado en base a enquisas cun muestreo moi baixo. Por iso, Álvarez deulle a este estudo un suspenso cum laude e subliñou que Lugo é unha das cidades máis limpas de España. Lamentablemente, non fomos capaces de chegar a acordo con 3 propietarios, pero, aínda así, a día de hoxe, é dicir, antes de iniciar ese expediente de expropiación, o Concello ten asinados os convenios que corresponden ao 70% da superficie necesaria. E, polo tanto, para este 30% que nos falta, como queira que non somos quen de chegar a acordos cos propietarios, iniciamos este expediente de expropiación, que é un expediente de expropiación que se chama por tasación conxunta, é dicir, faise cos 3 propietarios simultaneamente,
e os prazos que manexan os funcionarios é que en 3 meses estará concluído e, polo tanto, o Concello poderá poñer a disposición da Consellería de Educación, Cultura e Ordenación Universitaria, creo que acabo de dicir un nome cambiado, Cultura, Educación e Ordenación Universitaria, neste prazo a totalidade dos terreos. En total, ou recibiron, mellor dito, a enquisa dun 2% dos seus propios socios. Un 2%. No caso de Lugo, os datos que teñen publicados na súa propia web e referidos á totalidade da provincia, non á cidade de Lugo, din que teñen 1.832 socios. O 2% de 1.832 son 36. É dicir, vou asumir que a totalidade das persoas que respostaron a enquisa son do Concello de Lugo. E, por tanto, chegan a unha conclusión que, según eles, nos sitúa como unha das cidades menos limpas de España en base á opinión de 36 personas, dun concello que ten 98.500 habitantes. Saquen vostedes as súas propias conclusións sobre a validez estatística deste estudio. E con eso, que é unha opinión, porque non pode ser nin tan siquiera considerado un estudio mínimamente riguroso, a OCU despáchase poñéndonos nese ranking. Pola súa banda, hoxe os populares criticaron de novo o retraso nas obras de Fontiñas. O edil popular Antonio Ameijide pediulle ao goberno local que axilice as obras e que estude un modelo de compensación aos afectados. Esta obra sigue sen avanzar, leva o tramo no que se está actuando ahora mesmo leva prácticamente 2 meses cortado. As queixas dos veciños e dos comerciantes cada vez son maiores, non saben xa que facer, o malestar continúa medrando día a día, xa que o impacto negativo que se está xerando na zona pois xa empeza a ser preto que incalculable. Orozco está poñendo en risco postos de traballo na Ronda das Fontiñas. Os comerciantes estánse queixando dunhas fortes pérdidas que cifran entre o 60 e o 80% de pérdidas mensuais e dicen que non saben hasta cando van a poder aguantar con esta situación. E todo porque non se planificou axeitadamente a obra, e todo porque non poden acceder os vehículos aos seus negocios, non poden aparcar, e a xente, bueno, por así dicilo, quedaron totalmente aislados, non teñen aparcamentos alternativos e non teñen ningún xeito de poder manter o día a día dos seus negocios dun xeito normal. Esta obra tiña que estar terminada xa fai prácticamente un ano que foi cando se aprobou. Fai 3 semanas registraron un escrito os comerciantes e veciños da zona con 600 firmas que reuniron en aproximadamente un día e medio, 600 firmas exixindo que se terminasen e que se axilizasen as obras, e deste escrito non houve nin unha soa resposta por parte do alcalde. Tivo esa falta de respeto aos veciños que nin siquiera se dignou en contestar ou en decir algo, ou, cando menos, en axilizar na medida do posible esta obra. Esta mañá había 4 traballadores traballando nunha obra duns 700 metros de largo e que leva preto de 2 meses para avanzar. E creemos que isto é totalmente inadmisible. Por tanto, exiximos ao alcalde, exiximos ao goberno municipal que garantice que vai facer o máximo posible para axilizar e para terminar con toda a rapidez que se poida esta obra para deixar de afectar aos veciños e incluso que se estude a forma de compensar na medida das posibilidades do Concello o malestar e os problemas xerados para veciños e comerciantes da zona. En clave electoral sobre 2 rodas, hoxe o voceiro, o portavoz nacional do BNG, Xavier Vence, e o candidato en Lugo, Rubén Arroxo, encabezaron un pelotón ciclista no tramo peonil da Ronda da Muralla. Con esta iniciativa reivindican unha cidade máis pensada para os peóns e menos para os vehículos. Pois arrancamos esta campaña por unha cidade segura, por unha cidade saudable en Lugo, con este percorrido en bicicleta con todas as compañeiras e compañeiros que queren reivindicar unha cidade para os peóns, para os cidadáns, onde vayamos conquistando espazos aos coches, onde vayamos conquistando espazo
para disfrutar da cidade paseando, para poder conversar nas rúas das nosas cidades, para poder facer das cidades un espazo de lecer tamén, un espazo de disfrute, un espazo donde fagamos ao mesmo tempo vida saudable, non? Queremos que hai que apostar nesa dirección, temos que reivindicar un novo modelo de cidade, unha cidade que seña amistosa para as persoas, para o disfrute de todas as persoas, de todos os estratos de idade, e para que a cidade sexa unha cidade verdadeiramente feita a escala humana, non? Entre as nosas propostas levamos unha que ha de conseguir convertir a maior parte da cidade de Lugo en unha cidade limitada a 30 km/h. Sabemos polas experiencias que hai de outras cidades do mundo, como ben comentaba Xavier Vence, mismo en Pontevedra, que a 30 km/h a bicicleta pode convivir co vehículo, entón queda a cidade inteira convertida nun carril bici. A maiores de que as experiencias din que a esa velocidade pois prácticamente non existen mortes ou ningunha, non como se registrou nestes últimos anos. Pois ben, imos continuar durante todos estes días levando a nosa mensaxe sobre dúas rodas, non sobre bicicleta. Novo horizonte cara ao que camiña ao sector lácteo. Este foi o tema elexido para unha táboa redonda que se celebrou hoxe no xornal El Progreso, en a que participaron representantes de todos os sectores implicados na cadea de produción do leite. O novo horizonte cara ao que camiña o sector lácteo tras a supresión das cuotas foi o tema elixido para unha táboa redonda que acolleu esta mañá sede do xornal El Progreso. Unha cita na que se reuniron todos os implicados na cadea láctea, dende produtores ata distribuidores. Deste xeito estiveron presentes o deputado provincial Álvaro Santos, a directora xeral de Produción Agropecuaria Patricia Ulloa, o representante de Leite Río José Manuel Reguera, o director xeral de Foro Interalimentario Víctor Juste, o mestre da Universidade de Santiago de Compostela Francisco Sineiro, o director xerente de Agaca Higinio Mougán, o secretario xeral técnico de Asaja Juan Pérez Orozco, a presidenta da Federación de Mulleres Rurais Rosa Arcos e o representante do Banco Sabadell Galego Carlos López. Unha cita na que se expuxeron numerosas ideas e frontes abertos. Unha das ideas que máis consenso acadou foi a de que todos os implicados teñen que estar unidos para ser máis fortes no mercado. Quizá este escenario nuevo del sector lácteo sin cuotas puede servir para que todos los agentes de la cadena podamos trabajar juntos, enfocando la producción en un destino final que es el consumidor y es el mercado, ¿no? Esto es complejo, sí, pero esto se hace, creo que, estrechando las relaciones, poniéndose uno en el lugar del otro, haciendo que esta cadena, la cadena de valor del sector alimentario, es una cadena agroalimentaria que tenemos que tender a que sea sostenible, y sostenible supone y significa que todos los eslabones sean fuertes y puedan ser sostenidos por sí mismos. Grazas a isto, quere camiñarse cara a un futuro común, no que todos os implicados teñan asegurado o seu medio de vida, xa que o leite é un produto indispensable para a sociedade e que implica unha gran parte dela. Eu creo que non debería en ningún momento existir dudas sobre o futuro do sector lácteo galego. Como perspectiva de futuro, creo que Galicia non nos queda máis remedio que ser competitivos e que ter futuro. E digo que non nos queda máis remedio porque tampouco temos grandes alternativas productivas no sector agrario, agroalimentario noso. É dicir, non podemos facer trigo, non podemos facer cereais, non podemos facer outro tipo de produtos. Un debate que deu para moito e do que poderán obter máis información o vindeiro martes, xa que o xornal El Progreso publicará un suplemento especial sobre esta táboa redonda. Derrota do Ribeira Sacra Breogán en Palencia, que terá que xogar este venres o partido decisivo da primeira rolda dos play-off. Os de Lisardo Gómez teñen a obriga de gañar para seguir na loita polo ascenso. O Pazo decidirá o venres se Ribeira Sacra, Breogán ou Palencia pasan a seguinte rolda dos play-off polo ascenso. Non puideron pechar a serie os celestes onte nun encontro moi malo pola súa parte
en no que amosaron unha imaxe moi diferente a do venres pasado en Lugo. E iso que no primeiro cuarto sí que semellaba que o Breogán podería levar o encontro ao seu terreo para acadar o 2-0 definitivo. 2 puntos arriba ao remate dos 10 primeiros minutos e a sensación de que os xogadores de Lisardo Gómez esta vez sí gañarían en Palencia. Pero nada máis lonxe da realidade. No segundo cuarto, o Palencia subiu o seu nivel de dureza e o partido quentouse. O cadro de Nacho Lezcano conseguiu levar o encontro ao seu terreo e aí gañou a partida. O Breogán desapareceu. Nin os tempos mortos solicitados por Lisardo Gómez enderezaron o rumbo dun Breogán que foi a deriva ata o remate do partido. O venres celebrarase o sexto encontro da temporada entre ambos. Nos dous de liga regular houbo unha vitoria para cada un, o igual que ocorreu a todo agora nestes play-off, mentres que a Copa Príncipe foi a parar a mans do conxunto palentino. Agora será o Pazo o que dite sentenza. Isto foi todo pola nosa parte, pero poden seguir informados a través do xornal El Progreso e do portal do grupo El Progreso galiciae.com. Deixámonos agora coa exposición que conmemora o 40 aniversario da Asociación de Persoas Xordas de Lugo e que se pode ver no Museo Provincial. Boas noites.